amigos, son Ramón Fernández, da Escola Municipal de Teatro da Pontenova. Animarvos a que quededes na casa, que esta batalla ímola superar todos xuntos. E dicirvos que o teatro sigue, e pronto nos volveremos a ver nos escenarios, a botar unhas risas con todos vos. Nos, de feito, aquí na Pontenova, xa estamos a preparar un novo elenco. Eso sí, cada un desde a súa casa, estudiando o seu papel. Así que, amigos, polo ben de todos, eu vou quedar na casa. Queda ti tamén. Un bico para todos. É Andrea, do grupo Obra Viva de Viveiro, e pídovos que vos quededes na casa, para que así o teatro poida volver axiña ás rúas e poder disfrutar todos xuntos. Ánimo e quedádevos na casa. Hai que joderse. Ainda non saín dunha e xa estou metida noutra. Vai ano que levo, porque a mí non sería o primeiro virus que me entra, non? Algúns de vosotros xa sabedes que levo máis dun ano con problemas de picores no chiche. Sí, no chiche. Xa sei que non sona ben, pero é o que hai. De repente empezoume a picar cando chovía e cando non chovía tamén. Entonces o médico empeñaba en dicirme que entonces picábame sempre. E non é verdad, non saberei eu cando me pica. A mí pícame cando chove. E cando non chove tamén. E el, erra que erra. A día de hoxe ainda non estamos de acordo. Bueno, o caso é que me deu un polvo para botar. Que maldito se nada me fixo, nadiña. Bueno, tamén hai que ver como o boto, porque como non me vexo. Eu xa lle dicía que era mellor que me botara el o polvo. Mira, pedinho hasta de rodillas, pero non quixo moi jodido, E así estou. E agora resulta que ven o coronaquilos a joder a marrana. Que estaba eu que se me estaba poñendo un corpo de sífilis. E agora xa empezo a ter que pasar pola porta de lado e rozando co marco. Que lástima de corpos, Dios mío. Que lástima. Na miña casiña. Menos mal que me deixaron vir estes días para cá dos meus filliños. Estou aquí cun fiscal por eles a máis pola miña muller. Bueno, non sei que dicirvos, pero estou bastante mellor, ben vedes. Teño aquí un pouquinho de leite con os quelos. Non quero dicir marcas, cachín. Pero bueno, aquí estamos. Non me acordo moito das cousas, pero acordo-me moito do Doña Luz, que non me daba cereales. Bueno, non sei máis que dicirvos. Quedádevos na casa, por favor, non salledes. Dios mío, cae-me a ver estes filliños como me tratan. Cae-me moito, Dios mío. Non me trataban tan ben xa hai moitos anos. Pobrinhos. Eu lle día moitos anos de vida. Bueno, compañeiros, espero vervos moi pronto. Graciñas e hasta loguiño, Moitos chutos e abrazos para todos. Hala, vou tomar as pastilliñas e para a cama. Boas noites! Rami, non te escondas, pichón, que da casa non pode salir. Nin el, nin naide. Así que ánimo que xa queda pouco para acabar con este encierro. Vamos! Hola a todos. Son Eugenio González, un dos actores do grupo de teatro Batán de Cangas de Foz. E aquí vededes, disfrazado cun dos meus personaxes nunha obra, o Tuberías, para animar a toda esa xente que sigue nas súas casas, pois a que continúen hasta que remate o dichoso virus que nos trae a todos de cabeza. Ao fin e ao cabo, os que estamos metidos no teatro, pois tomámoslo con humor, porque un pouquiño iso é do que vivimos e o que nos gusta. E nada, animamos a todos a que sigades aí, cumprindo as normas que temos establecidas, e dicirvos que nada, que o teatro non vai parar, que vai seguir, porque este é un mundo que canto máis un está metido nel, máis engancha. E seguro que pronto nos veremos por aí todos xuntos, para rirnos cos traballos que nós facemos e gocemos todos xuntos. Unha aperta para todos e xa sabedes, xuntos podemos e seguide na casa. Gabriel, deixa a Roi en paz, por favor, e ven a axudarme a cambiar a nena, que che toca a ti, non tes que queixa. En que quedamos, Pois nada, aquí vos estamos, na casiña como a todos. Pero sabedes que?
que na casa ou fora onde seña o teatro sempre sigue vivo. Así que nada, aquí estamos, enseñándolle ás novas xeracións tamén a actuar, porque aseguro vos que pulmón para facerse escoitar nos teatros tenos. Así que nada, vémonos nos escenarios, que pase todo moi pronto, e quedade na casa. Gabriel! Pírome da casa, tronca, eu pírome. Pero ¿cómo te vas a pirar de la casa si estos días no se puede salir? É que nunca me entendes, chorba, nunca me entendes. Que me piro, que non aguanto este confinamiento de merda, non aguanto máis aquí metida. Por favor, Elvirita, pero es que estás inaguantable. A ver, también yo me iba a Bimba y Lola a comprarme un bolso. A Bimba y Lola, oye, ni más ni menos. Pues claro. Mira, vamos a hacer un ejercicio de empatía que hace mucha falta estos días. Yo me voy a poner en tu lugar y tú te vas a poner en el mío. ¿Te parece bien? Eu de pija. Pues claro. Vale. Hola, tronca. ¿Quieres una birrita? Elvirita, por Dios. Siempre igual, madre mía, qué insoportable estás. A ver, ¿cuándo asientas cabeza de una vez? Cala, tía. Déjame ser feliz. Curullo. Sé un héroe. Quédate na casa. Xa veis que podemos axudar desde aquí disfrutando. Resistirei para seguir vivindo, soportarei os golpes e xamás me rendirei, e aunque os soños se me rompan en anacos, son como o xunco que se dobra, pero sempre sigue en pé. Resistirei para seguir vivindo, soportarei. Bueno, rapaces, son do grupo de teatro Obra Viva de Viveiro. Obra Viva, do Seminario de Estudios Terras de Viveiro. Nada máis que dicirmos que nesta época extraña que nos tocou vivir, pois que o mellor que podemos facer é quedarnos na casa, pero o teatro segue en nós. Moi boas tardes. Que os mando para casa a todos. Boas tardes a todos, son o Dr. Mato Seguro, médico xeral do grupo de teatro Adala. Dada a cantidad de mentiras e falsedades que estamos vendo nos medios de comunicación últimamente, véxome na obriga de explicarvos en que consiste esta pandemia que estamos a vivir. Para elo vou vos presentar dous posibles escenarios. No primeiro escenario empezamos en cero e a curva sube rapidamente ata chegar a unos niveles moi altos, pero que non duran moito no tempo. Esta é a curva que debemos buscar. Polo outro lado, pode existir esta outra curva, que é da que debemos unir, que non sube tan alto, pero que se prolonga durante máis tempo, non? E deste xeito a situación é moito máis agónica. Polo tanto, esta é a que debemos buscar. Ola, son o Mau Jorge, do grupo de teatro Adala. Nestes días, todos os teatreiros da Mariña estamos a traballar para que, cando todo isto acabe, dentro de moi pouquiño, podamos volver a vernos no teatro. Pero mentres, eu quero usar a miña magia para que todas esas personas que quedaron na casa, aisladas pola cuarentena, podan entreterse. Quero que sepades que si temos un pouquiño de paciencia, un pouquiño de respeto, un pouquiño de constancia, moi pronto volveremos a estar todos xuntos. E se seguimos tendo paciencia, e seguimos tendo constancia, seguimos tendo respeto, e seguimos tendo un pouquiño de solidaridade, todo isto acabará moi pronto. De momento, eu quedome na casa. Hola, soy Catula del grupo de teatro de A Pontenova. ¿Y qué os voy a decir? Que tenemos que actuar, pero actuar con responsabilidad para ganar esta batalla y podernos ver muy pronto en los escenarios. Un saludo. Boas tardes. Son Marisol, do grupo de teatro A Xóuxeres de Villaronte. Quería dicirvos que esta guerra estamos ganando entre todos. Aguantade, que todos somos necesarios. Todos, cada un na medida das súas posibilidades. Dende o meu papel de xuiz, quero agradecervos que vos quededes na casa. Non quero ter máis casos abertos, que xa teño abondo con Pepón e María. Tamén dicirvos
que nós seguimos estudiando e preparando novos papeles para novas obras de teatro, porque, cando isto remate, que a Xina vai rematar, todo vai seguir igual que antes, xa o veredes. E o teatro, ao igual que o resto das cousas, tamén vai continuar. Así que queremos que na próxima actuación non nos falte naide, nin unha soia persoa. Estades seguros que axiña volveremos a estar todos xuntos e nos veremos. Unha aperta moi forte para todos vós, para cada un de vós. E recordade, quedémonos na casa. Eu quédome na casa. Moitas gracias a todos. Un biquiño. Como podedes ver, hoxe tocoume de facer un puche. Entonces, quero os invitar, pero como é imposible que queres tomar aquí, os mando do doutor Rosa. Cociñeiro, cociñeiro, acende ben a candela e prepárame o pucheiro para darlle de comer aos treateiros da Mariña. Unha anécdota. A principios do século XX, cando París era o centro cultural e artístico do mundo, vivía ali un poeta de Bohemia, Rainer Maria Rilke. Rilke, nas tardes agradables, adoitaba dar un paseo polos campos elíseos do braceiro da súa compañeira. Nun tramo da avenida, a diario, situábase unha rapaciña preciosa, sempre coa cabeza baixa e coa man estendida, pedindo esmola, limosna. Cada vez que alguén lle deixaba na man unhas moedas, ela daba as grazas e seguía coa cabeza baixa, toda triste. Era cega. Un día, o poeta achegouse a ela e depositoulle na man unha rosa. Por vez primeira, veron aquela muller sorrir e erguer a cabeza dando as grazas. Pasadas unhas semanas, a compañeira de Rilke comentoulle: Oes, fixáteste que xa hai tempo que non ven por aquí aquela rapaciña cega que pedía esmola. Pobre, de que vivirá agora? Da rosa, dixo o poeta, da rosa. A rosa son os soños e ilusións que nos manteñen vivos. O teatro é unha das rosas máis preciosas que nos deparou o destino. De tantos pétalos, de tantos compañeiros e compañeiras, vainos quedando un aroma inmarchitable. Por iso nos quedamos na casa, regando esa rosa, para que cando o teatro levante o telón, agasallarvos cunha obra viva. Ata pronto. Ata moi pronto. Que pasa, amigos? Aquí pataco al aparato. Pues aquí estou, confinado. Del verbo confinar. Yo confino, tú confinas, él confina, ellos confinamos, vosotros... Igual, xa me creí. Bueno, non pasa nada. Nunha cuarentena como esta, a que se pasa unha pouca de fame, non pasa nada. Porque así podemos manter esta figura esbelta, Pero se de no, Hai que... Bueno, pois esta barca de cerveza podía valer perfectamente San Miguel ou Mao. Ui, perdón, decir ninguna barca. Bueno, igual, que lo censuren, Porque como estamos en estado de alarma, poden censurar lo que les dé la gana. Que lo confinen. Bueno, porque así é unha cousa moi traicionera. Hai que beber para poder subsistir. E podemos cantar esa canción que dice: estoy seguida pasa, que 15 días no es nada. Enseguida estaremos pintando payaso encima dun escenario. Claro, eu só estou pintando agora, Bueno, non pasa nada, todo ben, chao. It was a teenage wedding and the old folks wished them well.
the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a 2-room robot sale. The coolerator was crammed with TV dinners and ginger ale. But when Pierre found work, the little money coming worked out well. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They had a hi-fi phone, oh boy, did they let it blast. 700 little records, all rock, rhythm, and jazz. But when the sun went down, the rapid tempo of the music fell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They bought a souped-up jitney, was a cherry red 53, and drove it down to Orleans to celebrate the anniversary. It was there where Pierre was wedded to the lovely mademoiselle. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. Ola, chámome María, son da Escola de Teatro de Pontenova e para poder volvervos facer rir, agora tedes que quedarvos na casa. Ai, Dios mío, que van ser as 8. Que teño que chamar a Loli que vamos a aplaudir. Estaba aquí cantando motores. Boa hora, xa saio ahora, Conchiña, veña! Ai, Loli, que rápido saliche. Que ben, ahora só nos falta un minuto para aplaudir. Sí, muller. Estes días pode estar tranquila. Non marcho da casa. E para onde vas ir? Ainda se plantar. Podías vir á tienda de Tito de Loi, que está aberta, a plantar unhas semillas. Por exemplo, a este paso vou plantar lechugas na terraza. Pero eu creo que o mellor era ter un can, Conchi. Eso era o mellor. Pois oíche, así podíamos pasear un día ti e outro día eu. Mira que ben nos viña, que así podíamos andar por aí que non nos dicía nada a Guardia Civil. Xa che digo.
ou levalos ao veterinario. Porque canto saberá en 40 metros cuadrados, mirando o teito e as paredes, estropeando os muebles, que tamén é importante. Viche que organizado están na panadería de Nelly. Encantoume como ten organizado Rafa a panadería. Solo pode entrar un. E despois todos esperamos aí con 1,5 metro de distancia. Está genial, falamos os veciños a distancia. E o outro día coincidín co Pito e máis con Pepe de Garrafín. E tuvemos ali un pouco de charla que había hecho moita xente. Xa vin, sí, xa vin. Agora ir á panadería, á farmacia e tirar a basura é como ir a unha festa. Así que algún conto aprenderías, non? Vouche contar unha cousa. Tú fixaches ten Ramonita, que está sempre mirando por detrás das compras. Mira pola mañá, mira pola tarde, mira á noite. E outro día, cando fun cerrar as contras da miña casa, hasta me asustei, porque estaba en camisón e parecía un fantasma. Mira, pasei un medo. Digo, che, que estou un pouco cansada. Voulle encargar a Mamazón uns prismáticos e voullos deixar na porta e que se día por enterada. Ai, Conchiña, non gastes os cartos. Fai como a mí. O outro día deixei as cortinas abertas. Puxenme en roupa interior. E agora o que mira é o marido. E a que non sabes que comprou? Os prismáticos. Yo que anduve por el mundo os digo que esto es serio. Para que el teatro siga, quédate na casa. Son don Xulián do Mesón, home vello, viúvo, teño unha filla casadeira. É un capital un pouquiño máis grande que os outros veciños da parroquia, pero a conta de moitos traballos, E a total non sei pa qué, porque agora con esta peste que nos veu tampouco me valde moito. Pero bueno, hai que ter paciencia e quedar na casa ata que todo isto pase, que pasará, E despois xa habrá tempo para fazer o que nos pete. A xente que nos gusta o teatro botámoslo moito de menos. E por iso estamos da casa dándolle o maxín para facer algo. Porque o teatro e os teatreiros non podemos parar. E cando todo isto pase, vamos volver. Claro que vamos volver. E vamos facer o que máis nos gusta. E bueno, agora, co seu permiso, vou mirar como sigue en Gracita, a miña filla, que últimamente anda un pouco delicadita, xa sabedes, cousa dos amores. Donde andará ese home metido? Seguro que na taberna. E eu todo o día traballando, pa arriba e pa baixo, traballando como unha mula, zurcíndolle os calcetís, despachando o gando. Ai, cando o colla, vamos a acabar seguramente outra vez no xuzgado, porque me ten moi harta xa, me ten moi harta este pepón. Ola, son Rosa, son do grupo de teatro Axóuxeres de Villaronte, e dende aquí quería mandarvos un mensaxe de ánimo, un mensaxe de esperanza. Estamos pasando unha situación un pouco complicada, pero vamos a salir adiante, e eu gustaríame que nos volvamos a ver dentro de pouco, nos escenarios e de público, tervos a todos aí, que non nos falte naide, compartir unhas risas e bons momentos. Estou segurísima que o vamos a conseguir. Un forte abrazo e un biquiño. Chámome Marita, son da Escola de Teatro da Pontenova. Eu quédome na casa. E vós? Pero apaga ese demonio, que me vai volar a cabeza. Pero papá, estos animales de confinamento. Con tanto ruido, escoitante ata un celeiro. Vamos, Ribeiro, que xa queda pouco. Arrastro. E a ver se asistes dunha vez, porque xa estou cansado de xogar á baraxa. Ai. Pero cando se acabará todo isto? Xa estou cansado de estar aquí metido. Mira, xa están as cartas gastadas de tanto xogar. Bueno, menos mal que dicen que xa queda un día menos. Falta fai. Boas tardes, teatreiros e teatreiras. Son Tino, do grupo de teatro Axóuxeres de Vilaronte. É para mandarvos un saúdo e dicirvos que moito ánimo,
que isto xa logo vai acabar e a ver se logo podemos ir disfrutar dando as nosas obras e recibir os vosos aplausos. Un saludo a todos. E seguimos cos concertos. Como hoxe non podemos facelos de fora polo mal tempo, vámoslo facer desde dentro. Marina. Ola, son Conchita do Píldaro, da Escuela de Teatro da Pontenova. E quero vos dicir que non salgades da casa. Tede paciencia, que tamén a tuvo Xan do Outeiro e tuvo 3 días solteiro. Polo ben voso e polo de todos, quedade na casa. Eu tamén quedo. Que? E como vai? Non vos lembrades de min? Son Pedro, xa sabedes. San Pedro. Pois sí, pois hoxe temos un novo xuízo. Temos que comenzalo xa. E para iso, nada máis importante e imprescindible que mirar no dicionario a ver que palabra nos toca. Empeza por C. E aquí a tedes. Mirade que casualidade. Empeza por C e vamos xulgar o coronavirus. Que vos parece? Hai casualidades temporales na vida. Ben, desta volta, na defensa, tocoulle a Lucifer. E, na acusación, tócalle o xa mítico Arcanxo Pimentel. Que bueno, ben, xa sabedes que non é un arcanxo propiamente dito, sino máis ben un anxo en comisión de servicios. Ten a palabra, pois, a representante da defensa, Lucifer. Luci, se non che importa. Ben, hoxe xulgamos o COVID-19 e quero deixar moi claro que este virus ten todo o dereito a expandirse por toda Galiza e que con este confinamento estáse maltratando e torturando o meu defendido ata o punto de pretender exterminalo. E iso é un atentado aos dereitos e liberdades fundamentais dos virus e das bacterias, recollidos no Real Decreto 666. Protesto, señoría. A abogada da defensa está intentando desviar o tema que nos ocupa. Aquí do que se trata é de acabar con esa lacra. E teño que dicirlle, señoría, que o estamos a conseguir e que imos a sair reforzados de todo isto. Ademais, teño testemunhas que así o atestiguan. E a ver se rematamos dunha vez, que vai unha fame... A ver, as primeiras testemunhas. Este tribunal chama as irmás Isolina Lemos Graña e Atilana Graña Lemos. Pues sí, en Vigo ya lo estamos superando y poco a poco vamos a volver a la normalidad. Por la calle no miras a nadie y así pronto vamos a salir de esta. Bueno, siempre hay algún pailán que es un poco diésel y no se entera, pero en general estamos todos metidinhos en casa, ¿eh? Y a las 8 salimos a aplaudir. Hombre, por Dios.
Pues en Coruña, que es una ciudad más fina que Vigo, la gente se está portando bien. O sea, bien. Menos en el lago del Orzán, que se ve que ellos son como un poco salvajes, ¿no? El resto todos bien, confinados, como sardinas en lata. En lata 2. Bueno, eso de que Coruña es más fino que Vigo, habría que verlo, ¿eh? Y el Depor mejor que el Celta, lo sabe todo el mundo. Y el Madrid mejor que el Barça. Tottenham es un campo, son la leyenda urbana, danza el Master sigue su rodeo, ahora está en una bandera está llevada. Orden na sala! A ver, que pase a seguinte testemunha. Eliseo Lamas. Pois na miña aldea, que somos alrededor dunhos 40, tamén o estamos levando ben. E sabemos que isto vai pasar. E pronto se vai solucionar. Xa o dicía meu pai, que en paz descanse. Nunca choveu, que non escampara. Podo intervir, señoría? No meu nome e no da miña compañeira Laura, outro Anxo, Anxo, queríalles decir a todos, xa que nunca falamos, que isto non vai a parar, que somos teatreiros, gústanos a comedia, estamos todos de acordo, tanto as testemunhas como os presentes nesta sala, que aínda que nos pechen en debaixo de 7 chaves, non imos a parar de facer comedia, porque é o que nos reina! Eu seguirei iluminando os escenarios e Marcelino seguirá botándonos unha mano. Eu controlando a música, os ruidos, os tronos, o que faiga falla. E Chu seguirá aguantándonos, dirixíndonos. E seguiremos dicindo Tou, po, rou, tou! Hecho que hai. Ben. Visto para a sentenza. Sentenza que, por certo, será publicada nas distintas redes sociais pola nosa community manager, Juana. Moi boas noites a todos e ata mañá. Fai o que queiras, pero quédate na casa. Ola, hoxe estou aquí no xardín da miña casa. Esta situación é moi grave, hai que quedarse na casa. Ánimo, espero xuntarme moi pronto cos compañeros de Obra Viva. Que tanto pensas, Irene? Estou a pensar en ti. E na sorte que tiveches en casar comigo. Tamén penso en Bepón. Que desgraciado. Que mala sorte tuvo. Mira que casar con ese demonio, con esa lurpia, víbora. Que mágoa. Serpe, porque é unha serpe. Hola, amigos. Eu sou Mari Carmen, do grupo de teatro Axóuxeres de Villaronte. Estou aquí para darvos ánimo e para dicirvos que desto vamos a sair todos e vamos a sair ben, que vamos poder con todo e que pronto
estaremos todos xuntiños, aí ríndonos e pasando aí ben. Só tedes que ter unha pouca de paciencia. Amigos, apertas pa todos. Boas tardes, amigas e amigos. O teatro non descansa. Aquí estou, escribindo o texto para a actuación de Ribadeo Indiano do grupo de teatro de Ribadeo. Volveremos con máis forza que nunca. E mentres dure o confinamento, quedade na casa. Se non saímos, saímos. Eu quedo na casa. E ti? Ai, Dios mío, Mateo, que calores teño, Dios mío, con isto de estar na casa todo o día. Eso que... Eu preparo-me igual que salir, Mateo? Mira, ti que non fas nada. Aguántame o meu netiño, anda, o meu netiño virtual, que non estou afeita a estar sin eles, e mentras tanto eu calceto un cacho. Ai, ainda me das este bebé que nin de verdade que parece de goma. Que quero este bebé? Ai, mala chispa coma a este coronavirus e todo canto hai alrededor dele, que nos leva aquí pechados na casa, xa estamos un mes aquí. Que é un aburrimiento, hasta se aburre o can, que ven aquí a darnos a la Meu pobre, o can non se aburre que está aquí con nosotros, Mateo. Pero ti, atendeme o netiño, que boa falta che fai. Cuchi. E ti que queres? Que ves molestar, home? Por favor, que abran pronto isto, que non aguantamos aquí dentro confinados. Confinado, tes que estar tú, home, que nin pon a cousa vales para atenderme o neno. Mira, calceta, por favor, atende a calceta, deixame a min cuidar do bebé que ven sei. Cuchi. E sin chora dalle de comer, Mateo. Oiche, María, menos mal que dentro de pouco hemos salir daqui. Hemos volver aos escenarios, a facer rir a xente, atendesme, o que faz? É que se me enredou o can na lana. Bueno, pois deixa o can, que xa bastante ten o pobre con estar aguantándote todo o día aquí de metidos. Tens razón, Mateo, dame logo o neto, que o atendo. Toma, atende-o ti. Sabes unha cousa? Estou deseando volver aos escenarios, a rirme coa xente, a pasalo ben polo mundo adiante, que é como temos que facer. Uns bons teatreiros que somos, é que sí? Os teatreiros que somos... Éramos e seremos, porque vamos seguir no mundo do teatro. Exactamente. Por moito que se empeñe o virus este. Oiche, vamos saludar. Eu son Pepe, e ti quen és? Eu son Raquel, do grupo de teatro Centiño e tamén do teatro de Trípode. Os dous xuntos, porque facemos teatros por todos lados. Ánimo, non vos desanimedes, que isto acaba rápido, que isto vai axiña, que enseguida estamos outra vez. Me tapas, non ves que me preparei para a ocasión? Eres ben rayante, non hai conto. Mateo, que eu prepareime para todos os días. Cala. Este é o corriente, non ves que guapa? Que cales! Moi boas a todos e a todos. Damosvos a benvida ao Seminario de Estudios Terra de Viveiro. Dende o grupo Obra Viva, queremos dicir que o teatro non para. O teatro sigue nos nosos corazóns, na nosa cabeza. Por iso, voltaremos con máis forza. E recordade, queda na casa. Ai, meu Deus! Este Mariano toléame. Antes de empezar o confinamento, non deixaba de viaxar a Santiago coa disculpa de que iba a ver o fillo. Eu que sei. E agora, que non pode salir da casa,
Pois descubriu unha nova actividade. Empezou a tocar o acordeón. Pásase o día inteiro tocando, non fai nada. E eu, que faigo eu? Pois eu bailo. Mariano toca e eu bailo. E así pasámonos o día. Mariano tocando e eu bailando. E quedamos na casa, que xuntos sairemos adiante. Moitos bicos e moito ánimo. Ola, amigos terreiros. Aquí está novamente o gorrilla asesino. Vou vos contar unha cousa. Como sabedes, eu viñen a Mariña Luesa facer un trabaguín, que non me saliu moi ben, a verdade. Pero bueno, cando volvía pa casiña, os picoletos pararonme na Ponte dos Santos e fixéronme dar a volta. E aquí estou, como a vosotros, confinado en Burela. Pero bueno, aquí trátanme ben, Hasta aprendín a falar galego e todo. Só vos queria dicir dúas cousiñas. A primeira, que aguantedes, que sedes fortes e moita paciencia, porque desta imos a ir. Vamos gañar esta loita. E a segunda, que ainda que estedes na casa, que estedes confinados, facede como a min. Podedes seguir vendo teatro, porque os teatreiros non morremos. Seguimos aquí, pelexando polo teatro. Non vos quero dar máis a lata, xa sabedes. Paciencia e lembrade, quedade na casiña. Un bico. Ola, son Engracita, filla de don Xulián do Mesón. Aquí estamos, encerraos, sin poder salir, con estes pelos, sin poder ir á peluquería. Bueno, uns cuantos días máis. A ver se damos aguantado estar aquí encerraos, sin salir de festas, sin salir ver os amigos. Pero hai que quedarse na casa, porque quedándose na casa hai menos contagios. Juventud, quedarse na casa. Así, poderemos salir máis asiña e facer teatro e ir de festas cos amigos. Ola, teatreiros. Son Carlos Bermúdez, da Escola Municipal de Teatro da Ponte Nova. Resistide. Aguantar. Isto logo remata. Pero, para que esta obra finalice ben, temos que quedarnos na casa. Non vos preocupeis. O teatro volverá. Non o para naide. Non o para ningún virus. Pronto nos volveremos a ver nos escenarios. Disfrutar entre todos vos. Nós xa estamos preparando a próxima obra, na que, por suposto, vos faremos rir, pasar un bon momento. Polo tanto, agora, para que isto remate ben, e todos poidamos volvernos a ver, volvernos a xuntar, volvernos a abrazarnos, volver a vernos no que máis nos gusta, o teatro, por favor, quédate na casa. Eu tamén me quedo na casa. Unha aperta forte para todos. Pronto nos veremos. Bueno, pois aquí estou. Xa vedes, non se pode salir da casa. E a miña veciña Lisarda dalle por decir que lle pica o chiche. Pois a ela lle pica. A min xa non sei que me fai, porque con esta calor que fai, co tempo que temos, non podemos salir da casa. Para poder ventilar, xa non sei o que hai que facer. Hasta aunque queiras aire acondicionado, agora non cho veñen poñer. Ai, Dios mío, canto durará este encierre, cos calores que teño que me suben hasta o pescozo. Isto é impresionante. E chamei ao centro de salud. Dime que só me atenden por teléfono, que estas cousas non son urxentes. Ai, Dios mío, se tuveran como estou eu. Urxente, isto xa pasa de urxente. Dígovolo eu, porque me pica tanto, escóceme, que xa non sei que facer. Mira, provei hasta rascarme con unha cachola, pero non hai maneira, nin con eso me pasa. Ai, Lisarda, Lisarda, tú queixaste. Ai, pero eu chámome Dolores, sí. Dolores, sí, pero estes non che son dolores. É che moito peor que os dolores. Ai, estou desesperadiña de todo. Pois non sei, xa vos digo, chamei ao centro de salud e que me atenden por teléfono. Xa me dirás que me van facer por teléfono se non me miran os meus baixos. Os meus baixos teñen que mirarnos a ver que é o que teño por ali, porque isto é insoportable.
é insoportable. Bueno, eu non sei, eu agora teño aí o meu Salustio traballando aí fora, e vou ir ali, a ver se me bota unha mão, tan siquiera a ver se me refresca, e se me saca este picor, e este escozor que teño, que me sube hasta o pescozo dunha maneira, que por moito que tu digas, Lisarda, que estás moi mal, eche moito peor que o meu, eche moito peor o meu que o teu. Ai, Dios mío, esta xa me equivoco porque me entran uns sudores, unhas calores e todo. Bueno, xa vos contarei a ver se o meu Eusebio me calma un pouco. Ala, hasta outro día a todos. Bueno, aquí estou na casiña, como todos vosotros, seguro, esperando que todo isto acabe. Eu xa aplaudín ás 8 polos nosos sanitarios, pois están a facer moi ben. E ora temos que esperar para volvernos a xuntar todos, compañeiros, para volver ao teatro Obra Viva, porque a función ten que continuar. Así que verémonos pronto. Un biquiño. José! José! Pero has de deixar tranquilo, Paca. Algo, e tampouco é poder ganar. Como te vou deixar tranquilo se non sales de aí en todo o día? Que necesito ir ao baño. Estou moi tranquilo sentado aquí dentro, que xa estou cansado de verte todos os días. Dios mío, é os que me quedan ainda por aguantar. Así non vai haber papel que chegue. Ten tranquila, Paca, que ainda me quedan aquí 40 rollos e vou chamar a Amazon para que me mande un par deles. Tu madre te dice que yo soy la loca, pero tú xa non dabas ben este confinamiento, non che está facendo nada ben. Oícheme. José, estáte poñendo tolo este confinamiento. O que me estás volvendo tolo é tú, Paca. Estás volvendo tolo. Nunca deporte fixache e agora leche por subirte na bicicleta estática. Mira, eu non saio da casa que o coronavirus vai acabar comigo. José, pero tú non ves que nos estamos poñendo como dous toneles? Que vou as ovellas e volvo? Que ni siquiera podo ir á plaza? As ovellas. As ovellas fai máis dun mes que non fuche velas. É toneles. Como un tonel posto tú, que eu, todo canto como, volvo a cagalo. Mira, José, es un bruto, Es un brutiño. Digo yo que deste confinamiento non pasamos. Pásame o papel, anda, que me vou ao baño. De verdad que disgusto. Andemos al hondo. Tira pa a cama, Andra, tira pa a cama, que me entolea la cabeza. Que ainda encima, quereme acabar co papel do váter. Pero vou chamar ahora mismo a Amazon para que me mande un palé. Sí, atende o chama. Sí, de Amazon. Levo traballando aquí desde de marzo, hombre, como non vou estar traballando? Sí, o jefe meu está ingresado tamén, polo COVID-19. Que necesitaba usted? Papel higiénico? Pois non me queda, Acabei no pola mañá. Sí, nada. Sí. Se lle vale papel albal, rasca un pouco máis, pero ahora tamén con isto da Semana Santa, que se vai comer máis liviano, igual lle vai servicio. Pois non, espera un minuto que lle miro na base de datos, pero non sei, porque isto meu medio querido, está che muerto. Mira, teño toallitas desmaquilladoras, sí, que donou Inés Arrimadas. Un palé chegou esta mañá. Tampouco lle vale. Ai, mira que eu entonces pouco pode facer aquí. Mira, dous solucións e nada, mancho. Bueno, e colgou. Esta xente hai que ter paciencia, home. Paciencia e humor. Que non falte humor. Na madre nos pariu. Estes merdas non tenen de nada. Moito anuncio na televisión, moito plan vídeo, pero nada. Vou chamar ao Tandy, que seguro que me soluciona o problema. Pertenezo á Obra Viva de Viveiro e teño algo que decirvos. Están vacías cuando necesitas abrazar, cuando te apuñala la nostalgia, piensa que todo va a terminar, cuando el mundo vuelva a girar, siempre nos debemos acordar de la situación que
ha unido más. Resistiré, erguido frente a todo. Me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo. Soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré. Cuando pierda todas las partidas, cuando duerma con la soledad, cuando se me cierren las salidas y la noche no me deje en paz, cuando sienta miedo del silencio, cuando cueste mantenerse en pie, cuando se revelen los recuerdos y me pongan contra la pared, resistiré, erguido frente a todo. Me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo. Soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré. Cuando el mundo pierda toda magia, cuando mi enemigo sea yo, cuando me apuñale la nostalgia y no reconozca ni mi voz, cuando me amenace la locura, cuando en mi moneda salga cruz, cuando el diablo pase la factura, o si alguna vez me faltas tú, resistiré, erguido frente a todo. Me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo. Soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré.